despois de moito traballo, de moitos días e moitas horas de traballo das dúas persoas eh, que lles falan eh, hoxe podemos anunciar algo importante para Galicia, eh, que fomos quen de conseguir o segundo no de transición energética xusta de España para as pontes e para Cerceda. Isto que significa? Que Galicia volve a recuperar o protagonismo energético. Estamos a falar, e quero ser prudente, de casi 1.500 millóns de inversión. Estamos a falar de 500 postos de traballo nos concellos de Cerceda e das pontes. Estamos a falar dunha nova construción dunha central de transformación de enerxía nas propias Aspontes no por 13 millóns de euros en definitiva o que estamos facendo os socialistas, non? recuperar ese protagonismo energético para Galicia, sobre todo, ademais, facelo da máu do que sabemos facer os socialistas, non aportando solucións e traendo emprego e traendo inversións, algo que, polo que se ve, o Partido Popular Rueda non foi capaz de facer durante todos estes anos. Por tanto, recuperamos ese, ese, ese protagonismo e, ademais, facemos algo máis importante. Acabaronse a explotación da nosa enerxía sin xenerar empregos. A partir de agora, e con ese novo nodo de transformación, efectivamente o que vamos a conseguir é proteger a nosa enerxía, producila e, sobre todo, xerar emprego e deixar riqueza no noso territorio.